Ahora tiene. Y ahora abre ahí, por favor, la pantalla completa. Vale. Un poquito. Sí, para acá. No sé. A ver. Ahí. Fátima, non me... No. Ben, pois... este móvil morrente, non? Ben, empezamos entón, se nos parece, a sesión ordinaria deste primeiro pleno ordinario do ano, 31 de xaneiro, e pasamos entón ao primeiro punto do orde do día, a aprobación da acta da sesión anterior. A favor. Por favor, entendo que estamos faltando charo por voto calidade, aprobamos, logo respetamos os equilibrios como vos... No. Sí. Bueno, neste caso, sí. É o que ten estar así. Veña, pasamos entón ao punto número 2, o expediente da aprobación inicial do Regulamento Municipal de Xestións de Residuos Domiciliarios do Concello de Soutomaior. Bueno, un debate que xa se deu no seu momento, simplemente seguir co procedimento necesario para a licitación do servizo de recollida do lixo, que, como sabemos, pois terá que facerse efectiva en abril deste ano. Este é un documento, bueno, pois necesario para todo o que ten que ver con ese procedimento, un documento de carácter técnico, es decir, son as cuestións que están comprendidas e que se levan adiante, bueno, pois na totalidade dos concellos que están con este tipo de procedimentos, bueno, documento extenso que fixo unha empresa recoñecida solvencia, que traballou ademais, creo que ademais incluso anterior, Antonio Lagares, e que basicamente pues, ven a poñer en riba da mesa pues, todas as cuestións que se abordan para vamos, establecer o que vai a ser a xestión dos residuos que vayamos a licitar en abril, se todo vai ben, e agardemos que así sexa deste ano. Bueno, pues, cuestións como os obxectivos, a reutilización, a separación, a xestión dos residuos, os puntos de aportación, bueno, un documento moi extenso que entendo que lestes, que se vos fixo chegar, e para calquera cuestión, pois, insistimos, ten unha aprobación inicial, e como non pode ser de outro xeito, para calquera cuestión que se queira chegar, tanto a través do propio goberno como a través da propia empresa, pois estamos abertos a calquera suxestión, a chega, para a melloría deste documento. Bueno, por nosa parte entendemos que ten que haber estas medidas, ¿no? Que de cara a este procedimento e sobre todo porque a xestión de residuos pues consideramos que tamén é unha cousa importante que hai que educar, no que hai que educar pero bueno, así mirando un pouco, como te dixeches, é un pouco extenso, estuvemos mirando e así por riba, en canto ao tema da redacción, pois temos así unhas cousas que consideramos que o mellor pois que debería de cambiar a mellor a forma de expresarse porque, bueno, poden dar lugar a confusión ou quizás sean demasiado estrictas. Entonces vamos a nomear así algunhas. Por exemplo, no artigo 13, responsabilidade e corresponsabilidade dos produtores de residuos... No artigo 15, nos deberes dos posuidores de residuos, poñedes que no caso de... Bueno, se puxo que na caso de vivendas unifamiliares con parcela exenta maior de 50 metros cuadrados, xestionar os seus bioresiduos mediante compostaxe individual doméstica. Nos consideramos que igual, a ver, esta iniciativa está boa en canto a que hai que educar de cara a que en un futuro isto sexa real, ao 100%, pero realmente considerar ahora como un deber cando hai vivendas unifamiliares con distintas circunstancias. Creo que hai que educar, hai que axudar, hai que acompañar, pero claro, hai distinta xente en distintas casas que o mellor pois nestes momentos lle supón un pouco dificultoso, non? Despois, por exemplo, no artigo 27, nas bolsas especiais, poñedes que o Concello pode establecer a obrigatoriedade dunha tipoloxía de bolsas. Aquí non se especifica si no caso de que se puxera esa obrigatoriedade, se esas bolsas serían, bueno, que as daría directamente o Concello, porque, bueno, tamén é unha cousa que podía causar unha dificultade ou a hora de seleccionar esas bolsas. Outra cousa que pon é que a frecuencia da recollida será adecuada en todo o territorio.
pero realmente aquí non se especifica, sabemos a singularidade do territorio, non? Que non é o mismo no rural que no urbano, as necesidades da frecuencia. ¿A qué artigo te refieres? No mismo. Ah, vale. Sí, é no mismo, pero no punto 6. Vale, vale. Artigo 28. Ah. Vale, despois das bolsas. No punto 6, pon a frecuencia da recollida será adecuada en todo o territorio. Sabemos que neste momento non é así, hai diferencia con respecto do rural ao que a zona urbana na frecuencia de recollida. Hombre, nos consideramos especificar o mellor pois cal sería esa frecuencia de recollida, porque ainda poñendo a frecuencia de recollida, pois si será o caso do que di aquí, que en ningún caso se xerarán desbordamentos nos puntos de aportación. A veces sabemos que bueno, que ainda que, por exemplo, este estipulado no rural 3 días a semana, pode provocar eso. Entonces, considero deixar detallado os días de frecuencia en cada lugar. No artigo 31, nas normas relativas aos residuos de xardinería, pequenas hortas particulares e podas de residuos domésticos, pon que os residuos de xardinería e horta usaránse do seguinte xeito: nas áreas na que os biorresiduos se recollan no contedor marrón, aportarás a este nas mesmas condicións que os biorresiduos, é dicir, metidos en bolsas compostables. Pechadas e atadas ou un sistema alternativo. Creo que, bueno, é unha opción que se pode dar á xente para que non tiren eses restos de xardinería en calquer lado, pero tamén pode provocar que haya un desbordamento. Sabemos todos como é o rural. Parece que estamos instando a que todo se deposite no contenedor marrón. Entonces, si traballar nese sistema alternativo que se pode favorecer. Despois, no punto limpo móvil, pone o Concello poderá implantar. Creo que o punto limpo móvil xa leva uns anos implantados. Como dixemos noutros plenos, si falta ese calendario, esas que digan en que lugar están. Perdona, para contestarse despois por ordes, non se facemos artigos. Estou seguindo por orden. Sí, pero en cal estamos? Ahora no 44, no punto limpo móvil. Sí, porque así despois vou por orden. Vale. Pois nada, aí solamente especificar que estaba implantado, pero bueno, que sí que é necesario ese calendario do lugar onde estarían nos horarios, nas paradas. Despois, no artigo 36, nos excrementos, pon que as persoas que acompañen animais domésticos impedirán, hombre, a palabra impedirán creo que debería de ser outra, non? Todos entendemos que defecar... Muchas para atrás, non? No. O 46 o... Teño todo ordenado. Ai, non, na página 29, non? Artigo 36. Vale, logo muchas para atrás. Non vin eu as follas. Non traio todas, traio que miramos Sí, no, porque estábamos no 44. Dicen artigo 36 já, excrementos. Bueno, a ver, é unha forma de expresión, nada máis, que as persoas que acompañen animais domésticos impedirán que estes depositen as súas defeccións en vías públicas. Está claro que por un acto de convivencia, que creo que xa falamos aquí anteriormente, non debería de ser así, pero lógicamente os animais, a non ser que os saquemos compañais, en un momento dado, en caso de que defequen nunha vía pública, obrigatoriedade, lógicamente, por parte do seu propietario de recollela. A palabra impedir parece como que... Sí. En todo caso, a persoa que acompaña o animal está obrigado a levar. Pero a palabra impedir parece como que tens que levar. A ver, que estamos totalmente de acordo no civismo e sabemos os problemas que estamos vivindo en moitos concellos. Artigo 49, e na higiene domiciliaria queda prohibido nos inmobles a exhibición visible desde a vía pública de roupas tendidas. Tamén especificaríamos un pouquiño porque creo que tamén hai diferenciación no que é na zona urbana a zona rural, entonces para especificar nese caso as dúas, que tipo de inmobles e en que lugar. E despois tamén, así por último, decir no artigo 50, no capítulo de espectáculos públicos diversos, que pon neste sentido e principalmente naqueles espectáculos públicos nos que se expidan bebidas alcohólicas, bueno, que os seus organizadores teñen que poñer sanitarios portátiles. Creo que o de bebidas, o do alcohólico, que daría igual, non? En caso de que se hai unha festa, dá igual que as bebidas sexan alcohólicas ou que non sexan alcohólicas, deberían de poñerse sanitarios para facilitar a limpeza do lugar e o acto de civismo igualmente. E así por riba, en principio, non... O sea, estamos falando de formas de expresión e, como dixe, bueno, consideramos que
todo isto pois que pode ser necesario para unha convivencia de cara á xestión dos residuos. Ben, grazas, Noelia. A ver, moi brevemente, algunhas cuestións, despois nas pasas vemos a posibilidade de incorporalas, pero creo que aquí hai unha confusión de base. É dicir, nós o que estamos aprobando aquí neste pleno é un regulamento de xestión de residuos. E moitas das cuestións que se contemplan, creo que van a estar no prego de condicións que se van a pactar coa empresa. É dicir, nós, evidentemente, nese prego de condicións é onde se vai concretar de maneira clara, porque tamén nos vai iso, non? O bo servizo, pois, por exemplo, a recolleras en que lugares son diarias, en que lugares non, cales son, digamos, a concreción destas medidas. Aquí, basicamente, no regulamento que estamos facendo e transpoñendo normativas de diferente ámbito, e moitos dos aspectos que ti estabas poñendo en riba da mesa, da igual que nos os cambiamos aquí, porque vai haber leis de rango superior que así o contemplan. Trátase de que teñamos un regulamento coherente coa legislación actual e que saibamos distinguir o que é un regulamento do que é o prego que despois faremos a hora de contratar coa empresa. Entón, digamos que ese é o primeiro punto de partida, que eu creo que aí hai unha digamos, un desaxuste entre as cuestións que ti propuñas e o lugar onde teñen que estar esas cuestións. Por tanto, despois, no que ten a ver coa redacción, eu en tanto en canto sexa coherente coa normativa vixente, cero problemas, é dicir, axustámolo para que se poida incorporar. Isto, como sabedes, é unha aprobación inicial, facedes as chegas e consideredes, e no que ten a ver coa, pasamos a empresa que redactou e vémolo. Dicindo que algunhas que, bueno, non teñen así moita lógica, non? É dicir, aquí, por exemplo, é dicir, cando ti falabas das aquelas parcelas nas que se tiña que levar adiante a compostaxe, é que se leso a primeira parte do artigo se especifica de maneira clara no artigo 15 os posibles residuos técnico carácter non exhaustivo, é dicir, que estamos dicindo con isto? Pois que obviamente son recomendacións, e que son recomendacións que ademais son absolutamente preceptivas para que podamos cumprir cos obxectivos de compostaxe que nos está mandando a transposición da normativa europea. E aí se nos vai moito diñeiro, en cumprir isto ou non cumprilo. É dicir, aquí é importantísimo que todos teñamos claro que a compostaxe é o que nos vai permitir reciclarse, abaratar o recibo. Porque xa dixemos aquí en algunha ocasión, o reto do lixo, do tratamento dos residuos, é o grande cabalo de batalla que imos ter nas próximas décadas, en toda Europa, pero especialmente aquí, que temos uns datos absolutamente demoledores. Demoledores. Para que nos fagamos unha idea, os obxectivos que tiñamos que ter de compostaxe hai escasamente un ano tiñan que ser o 50%, en Galiza estamos no 20%. É dicir, estamos cuns incumprimentos tremendos. Por ir contestando un pouco que che decía, non? Cando falabas do artigo 25, pois é algo que se contemplará todo no prego, que se repartimos nosas bolsas ou non, veremos o que se contempla no prego. Nos o que tratamos é de que no prego, cando vamos a levar adiante a contratación de empresa, que o servizo sexa o mellor posible, que a empresa suba o máximo posible e que os veciños paguen o mínimo posible. É dicir, ese é o equilibrio no que estamos sempre que levamos adiante un pero despois hai cuestións que eu creo que teñen que ver coa responsabilidade e cunha componente educacional que é fundamental para o mundo que lle queremos deixar aos nosos fillos e fillas. É dicir, no tratamento de residuos ou nos poñemos todos a remar e a entender que agora mesmo polas normativas europeas, polas accións que está vendo, pero sobre todo pola conciencia do mundo no que queremos vivir e como queremos tratar a xestión dos nosos residuos, ou nos tomamos isto en serio, ou de verdade que aquí a circunstancia vai a ser terrible. Para que nos facamos unha idea, calquer capital europea paga hoxe en torno a 200 euros ao mes e non teñen recollida diaria. Iso que está pasando en Europa.
Entón, aquí son cuestións que temos que empezar a ver, porque isto é un dos grandes retos que temos enriba da mesa. E despois, bueno, pois, claro, aquí a cuestión do artigo 36, eu non teño ningún problema, que pode impedirán ou evitarán ou calquera sinónimo, pero o que creo que se entende o sentido do artigo, non? É dicir, é unha irresponsabilidade que se deixen os excrementos dos animais, hai que evitar vía normativa, vía prego, vía ordenanza de civismo que vimos aprobar, por certo, ordenanza que non quixestes aprobar, pois para evitar este tipo de cuestións. Entón, bueno, no do punto limpo poñemos que implantarase, porque en efecto imos implantar novos puntos limpos. E incluso vamos coa intención, bueno, é posible, de irnos a unha xestión un poquinho máis estrutural deste tipo de residuos. Bueno, non sei se me queda algunha cuestión atrás, o das bebidas alcohólicas pódese quitar, a intención de todo isto é dicir que, bueno, pois hai determinados eventos que, polo seu cara, a ver, eu este ano ás 8 da mañá baixei o domingo da festa da Ostra e aquí era zona cero. Entón, trátase de que teñamos habilitados mecanismos e que se eviten pois todas estas cousas. Non, despois, bueno, pois xa no que ten a ver coa cuestión da memoria económica, a cuestión se incide no prezo, simplemente lamentar primeiro que na intervención que tivo Paco hai escasamente 2 meses no pleno, que se nos decía que a Xunta nos iba a devolver o 60% do prego, do canon de Sogama, ou te engañaron a ti ou nos engañaches ti a nós, porque vimos de recibir unha carta na que nos din que non era lache. Entonces, bueno, 30% de gracias. Entón, unha vez máis, vemos como o tempo nos dá razón, como todo aquilo que se trasladou a respecto de Cibos de Sogama no pleno anterior cae polo seu propio peso, que o rei espido, e que aquí temos dúas opcións. Traballar todos xuntos, tomarnos en serio isto, porque é algo importantísimo de cara ao futuro e ao concello que queremos, e bueno, tamén a nosa relación co medio ambiente, ou incorrer en discursos demagóxicos que apenas unhas semanas despois caen polo seu propio peso. Nada máis. Alguna cuestión? Non vou decir nada máis. Moitas grazas. Votamos, entón, nos parece. Nosa abstención. Apróbase a favor do goberno. Ben, pasamos entón ao terceiro punto, perdón, da orde do día, a modificación do Plan Municipal de Prevención de Incendios Forestais. Bueno, simplemente unha modificación de carácter técnico. Isto foi un plan que cando se elaborou pois tiña delimitadas unha serie de parcelas para establecer as franxas de protección. Entón, bueno, pois agora mesmo, conforme se foron facendo labores de debasa nesas parcelas para traballar na protección fronte a incendios forestais, pois se determinou por parte dos sectores, dos técnicos que estaban levando adiante esas franxas, se haga nomeadamente, pois que había algunhas parcelas que non estaban incorporadas e que deberían estalo, porque sí que estaban trazadas, simplemente o que vimos facer aquí é incorporar esas parcelas ao plan de prevención para que sea coherente cos espazos que teñen que estar protegidos. Nada, como dixemos na comisión tamén, este plan é necesario. O Concello de Soutomaior xa se adheriu o 8 de maio de 2019 a este plan. Cando gobernábamos, non sei, polo tanto, claro que estamos a favor deste plan necesario. Simplemente unha mágoa que se haga nos comunicara tamén que non vai seguir. Outra vez a Xunta colaborando con Soutomaior. Nótese irónico. Votamos, entón? Sí, a favor. Unanimidade, entón. Moi ben. Pois, entón, o seguinte punto número 4, acción conta dos decretos da alcaldía, se queredes telos, xa se vos fixeron chegar, se queredes facer algunha cuestión, suxestión, pregunta. Pasamos non ao seguinte punto, que é de rogos e preguntas. Sí.
Bueno, queríamos por unha parte preguntar ou incluso facer un rogo no tema de conseguir contactar con servicios sociais de forma telefónica. Nos chegaron un par de casos mínimo de xente que lle dificulta un pouquiño a tarea de poder contactar con servicios sociais. O que nos dicen é que o primeiro xa o feito de chamar ao concello e que o contestador lle diga que chamen a outro teléfono, non? Que me dice, se quere usted contactar, chame o teléfono tal, e despois nos din que varias personas que chamando que tiñan que chamar hasta 3 ou 4 veces durante a mañán para poder contactar cos servicios sociais. Concretamente eu probei tamén a semana pasada e tamén me costou 3 veces por un día e despois non puden seguir e o día seguinte sí que me colleron. E despois tamén nos comentan de citas, que cando chaman para pedir unha cita e queremos saber cal é o motivo de darlle cita para un mes despois para ser recibidos, en principio pola psicóloga ou se é porque hai moita xente ou cal é outro problema, se é problema de horario, non sabemos. Desculpa, a las citas é pola psicóloga, non? En psicología. A ver, no, CIN, o sea, servicios sociais ou CIN? cando chamas ao CIN, que é o teléfono que está cando chamas aquí ao Concello, te dixe de servicios sociais. No, pero refírome a demora dun mes en psicóloga. Sí, neste caso. A centralita, non sei se obedece a esta cuestión, a un erro na centralita, que xa houbera unha vez, non sei se vos lembrades, que non comunicaba con multiusos, e xa se deu noutra ocasión. Entón, se así, revisarémolo. A veces, cando se deriva, sí que é certo que a centralita non funciona, e ten dado problemas. Eu, en concreto, non estou nada contento co servizo que está prestando a empresa Vodafone, neste caso, coa centralita. Foi un servizo que licitou o anterior goberno, non licitamos nós, e coincido en que é un servizo que dá moitísimos problemas. É unha cuestión de que en algún momento puntual, non sei se pude ser en Nadal, que porque había algún funcionario de vacacións atendendo o teléfono, preguntarei. A nós non nos consta, aquí non nos chegou ningunha queixa, pero se hai algún momento no que se diga que ou algunha dificultade puntual, atendemos o teléfono con absoluta normalidade. Concretamente, esta semana pasada estivemos traballando na centralita de servicios sociais, do Centro de Benestar Integrado, para intentar ter unha liña directa co centro de saúde, porque tamén o centro de saúde, coa carga de traballo que teñen, moitas veces é moi complicado coller o teléfono e por determinados datos servicios sociais como no CIN, había o problema de que dende matrona ou dende as doutoras que chamaban aos servicios sociais e non se podía coller no momento, como ao revés. Elas chamaban arriba a matrona e non se collía. Entón estivemos traballando entre ambas centralitas para intentar crear unha conexión directa entre os distintos servicios municipais e os servicios do Sergas en Soutomaior. O que debe decir que moitas veces a acción desas non funciona, é dicir, deu problemas en varias... non salta a chamada, é dicir, a centralita non dá a chamada a baixo. Entón pode darse algún problema. Xa non é a primeira vez que pasa, xa tivemos como hai 6-7 meses. Entón vamos verificar se en efecto foi un problema dese tipo e comprobámoslo. En todo caso, na maioría dos días, inmensa maioría dos días, o teléfono contéstase con toda total normalidade. No Concello e na centralita, se hubo algún problema puntual en algún momento, pois verémolo a que eu e resolverémolo, por suposto. E despois as demoras, claro, que é un servizo moi demandado. É un servizo moi demandado por 3 concellos. Ten un carácter universal en todo caso, pero aquí no caso da atención psicolóxica, pois as citas son. Se hai tanta demora e hai tantos tratamentos, entendo que se teñen que dar con este servizo prestado. Solamente quería decir, porque igual me expliquei mal, a persoa que me dixo quería contactar con servicios sociais para saber que servicio necesitaba. Ela díxome despois que vai ir a psicóloga, pero non sei se a demora da primeira cita vai a ser primeiro con servicios sociais, non sei cal é o procedemento, se pasa primeiro por servicios sociais para explicar o problema que ten ou se xa directamente a
É dicir, citan con eu aí- psicología, vale? Nós aí, evidentemente, Pero bueno, que sabemos que lle son, chamou a atención que non as reciben hasta o 17 de febreiro. pero a ver, son cuestións aquí, primeiro, cos tempos que teñen, coas citas que se están dando, se é para atención psicolóxica e pola presión que ten o propio servizo, pola carga de traballo, e claro, son cousas que tamén creo que merecen unha reflexión maior. Porque iso estamos asumindo unha competencia impropia. Quen ten que prestar os servizos sanitarios é o Sergas, é a Xunta. Que pasa? Que a Xunta ni está ni se le espera. Cos problemas que temos de saúde mental e nos tempos que estamos a vivir, alguén se preguntou a Odisea, e yo digo en particular o Partido Popular, do que pedir unha cita de atención psicolóxica na sanidade pública deste país. Porque reímonos todos aquí dun mes de espera, Vamos a Xunta de Galicia e pedimos o que é unha cita de saúde mental, psiquiatría ou psicoloxía. Que ten que facer a xente? Irse a privada. Quen teña unha necesidade de saúde mental, a privada, o Sergas non dá atención con carácter universal, punto. Non dá. E hai unha demanda histórica que creo que na que deberíamos atoparnos todos, que hai que ter novas categorías profesionais da sanidade pública, entre elas psicoloxía clínica, por suposto. Pero o PP oponse. É moi curioso que estamos tratando de incorporar novas categorías profesionais como a psicoloxía clínica, fisioterapia, etcétera, a sanidade pública, e o Partido Popular oponse. E despois, cando aquí hai unha demora dun mes, que é como 10 veces máis curta da que pode haber nos Sergas, nos parece excesivo. Pois, se isto é excesivo, como será naqueles lugares nos que goberna o Partido Popular? O Sergas, estou dicindo, quen debería prestar ese servizo. Bueno, nos aquí preguntamos no tema do Concello, non vimos aquí a falar de outros temas de exteriores. Non, perdón, pero que a saúde mental, Noelia, e afecta a veciños de Soutomaior, e afecta os veciños de Soutomaior. E quen ten a obriga de prestar, que para iso pagan impostos, é a Xunta de Galicia, os Sergas. Entonces preguntamos por Soutomaior, pois preguntaremos polos veciños. A mí me preocupan todos e cada un dos veciños de Soutomaior que tendo problemas, e hai moitísimos de saúde mental, teñen que ir a pagar psicólogos privados, porque o Sergas nin está, nin se le espera. E aquí estamos facendo un traballo inxente. É un esforzo para que se poida prestar esa atención psicolóxica. Non sei, a non ser que consideremos que hai necesidades de saúde mental de primeira e de segunda. Creo que non. Podo pasar a outra pregunta? Nos comentaron que o servicio de taxis que había demanda, que se deixou de prestar. Queríamos saber se é certo. Os taxis daqui, estamos cambiando un pouco o regulamento, os taxis daqui non se comprometían. É dicir, non podían prestar ese servizo porque en temporadas de alta demanda están traballando con peregrinos, etc., e non se daba abasto. Entonces, pois nós, lóxicamente, o que estamos circunscribindo a casos de especial sensibilidade que o necesitan, en aqueles casos que non se pode porque non teñen posibilidade, o sea, non hai capacidade de asumir ese servizo, non se pode garantir, o que non podemos garantir, pois evidentemente non se pode prestar, non é cuestión do Concello, é cuestión de que os propios taxis non están. De todos os xeitos, precisamente esta semana marcámonos unha reunión co presidente da Asociación de Taxis da provincia de Pontevedra, co delegado da Parada e con Radio Taxi de cara a intentar mellorar eses servicios, buscar os regulamentos e incluso tamén facer o peche de precios para o que é o Concello de Soutomaior, que é onde temos a competencia. Estamos agardando que nos dixeran eles porque hubo un parón precisamente estes días culpa da subida dos seguros e como estaban traballando niso, pois pedironos un par de semanas para a reunión, pero bueno, xa está falado con
sector, tanto aquí como a nivel provincial. En todo caso, non é cuestión do, é dicir, o Concello, habendo taxis, o que quere, obviamente, prestar ese servicio. Se os taxis non dan, pois non se pode prestar. Queríamos saber si había algunha opción prevista para reactivar a praza de Abaste, porque, bueno, está varios días cerrada, agora. A praza de Abastos que votou abaixo o Partido Popular. Pois sí, claro que o vai haber, vamos a traballar con eso, claro, o que pasa que aquí, despois de 20 anos de abandono, e que falo con coñecemento de causa, e de que se tivese aquilo en condicións lamentables, pois agora, claro, pretendemos que se faga proxectos. Vai haber proxectos non só na Praza de Abastos, sino en moitos máis ámbitos que van a estar integrais. Son proxectos, bueno, pois, de envergadura, que obviamente requiren o seu tempo. É unha mágoa que non tivesedes esta sensibilidade cando gobernabades, porque así non teríamos pois esta realidade coa que nos atopamos. É dicir, nós non somos un goberno que ten vocación de arranxar xoguetes rotos. O que intentamos é que non se rompan os xoguetes. Cando aquí nos atopamos con un mercado de abastos como atopamos, pois claro, é cando menos sorprendente que aqueles que tiveste responsabilidades de goberno mentres aquilo ia morrendo, pois que agora digades iso, sí, claro que vamos a estar nese, en tantos outros ámbitos cos que nos atopamos, coas desfeitas que nos atopamos. Entonces, bueno, sí, teremos que facelo, vamos a facelo, ademais cun proxecto integral que aglutina máis actuacións. Os parques infantís que se iban a arranxar para cando se comenzarán, sobre todo as zonas rurais, porque nos comentan do parque de Romariz que hai algunha peza rota. A ver, arregláronse metade, nun ano. Nun ano, a metade. Temos 18 parques infantís no Concello. Os que están en chan municipal están todos arranxados con inversión de case 50.000 euros que fixemos nun ano. Hai outros que non están en zonas do Concello que temos que habilitar outros mecanismos para intentar leválos adiante, pero é que cando entramos neste goberno quedamos alarmados, en efecto, porque fixemos un informe independente para avalar o estado dos parques infantís. O que di ese informe, se queredes facemos volo chegar, pola empresa, que os 18 parques infantís do Concello, os 18 estaban en situación impracticable, con columpios. Mira, é que hai unha cuestión, é dicir, mira, calquera, non sei se isto é risible, pero é que 17. Talo Río está. Certo, sí, certo, 17, certo. Talo Río é o que estaba en boas condicións, pero vamos a... É moi fácil. Van agora a calquera dos parques infantís, a calquera dos que non actuou este goberno, que non arranxou, en ese estado que están agora eses, é como os deixastes. Podres. Perigosos. Nese estado, foi como nós nos atopamos os parques. E o problema non é que o digamos nós, é que tivemos que facer un informe de empresa independente que nos dixese aválanos que todos estes parques están nesta situación. Pero que informe demoledor, Pero que non fai falta un informe, Eu invito a que vayan calquera dos concelleiros do Partido Popular a ver os parques, porque como están agora e como estaban hai un ano, claro, é dicir, que vos, que un pouco mesmo que, de verdade, que o do mercado. É dicir, deixamos que as cousas pudran, que queden nun estado lamentable, e agora pretendemos que nun ano e medio que levamos no goberno, claro, que reconstruamos 28 anos de desfeita. E a ver, avanzamos moito, e a verdade estamos moi satisfeitos, pero é que todo así tan rápido non se pode. Bueno, solamente decir que o de 28 anos de defensa de desfeita creo que estás exagerando un pouco, non? Porque se estuvimos 28 anos é porque moita desfeita non hubo. Vamos.
Creo, creo que estás exagerando un pouco xa. Eu, Non sei, se tanta defeita hubo aguantar 28 anos nun goberno, pois eu fíxate que falaba disto o outro día, é moi curioso porque dende hai 10 anos, dende o ano 2015, o Partido Popular gobernou contra a maioría da poboación. Se vemos os resultados das eleccións, había máis xente que votaba en contra do PP que a lei electoral, é iso lexítimo e con toda a legitimidade, eso faltaba, gobernaban. Pero sempre, dende o ano 2015, houve máis xente que votou contra o PP que a favor do PP. Sempre, son números, está aí, podedes consultalos e verificalos, O cal, claro, cando non facemos a lectura correcta e adecuada e nos investimos e nos endeusamos con gobernos, con maiorías absolutas que non representan a maioría da veciñanza, pasa o que pasa. Que pensamos 28 anos porque vamos, bueno, hai unha lei electoral, unha aritmética electoral respetabilísima, lexítima como a ninguna. Pero socialmente, iso foi o que pasou. E, por lo tanto, bueno, todos os respetos aos gobernos que evidentemente eso faltaría, non? Que non todo un goberno fai todo mal, pero digo que igual non estaría de máis que nos apliquemos o conto, non? A hora de facer oposición. Porque, claro, se vemos a palla no ollo alleo, pero non vemos a viga no propio, pois igual algo pasa. Igual algo pasa. E por iso estades onde estades. E por iso o goberno está onde está, sentados na oposición. É onde creo, non debe ser moi cómodo o sitio que se poñe moi nervioso se interrompe. Entón, a cuestión non debe verse que non ten pinta de... eu é igual de cómodo que cando gobernábamos ocupábamos tamén mesmo sitio, sí. Pois Non deixou de ser cómodo agora, Pois calquero diría, porque non hai máis que ver as actitudes para ver pois, o grao de comodidade ou incomodidade. Pero en todo caso, eu creo que iso os veciños xa falaron, deixaron clarísimamente que hubo a forza, neste caso o BNG, a forza máis votada, con 200 votos de diferenza sobre o Partido Popular. Sí, 192, 98. Bueno, eu creo que se falou con absoluta contundencia. Este goberno... non, 200 votos de contundencia. No ano 15, 30 de diferenza era contundencia. No ano 17, no ano 19, 7 era contundencia. Agora 200 non é contundente, pero é que isto é tremendo, vaya. Son cousas para que este goberno... Claro, este goberno é que ademais representa a 700 persoas máis que a oposición. 600 persoas máis que a oposición. Pero é contundente. E non é legítimo, non sei. É dicir, aquí chegouse a decir, claro, a oposición, que queramos, non sei, que estábamos por aquí, pero despois hai cousas que eu sempre digo. Cando se traballa con honestidade, cando se intentan facer as cousas ben, cando se cree no proxecto e se lle dice a verdade a xente, a realidade imponse. A realidade imponse. E imponse dunha maneira absolutamente abrumadora. Imponse a hora de reflectir o que está facendo o goberno e tamén se impón a reflectir o que fai a oposición. Entón, por iso, cada día máis as cousas están máis claras. E nós, pola parte que nos toca, o que imos facer é seguir traballando con humildade, con todas as forzas que teñamos, sacando adiante todos os proxectos que sexamos capaces para mellorar a vida da veciñanza. E creo que o que lle fai falta a este concello é o que lle facía falta xa moitos anos. Mágoa que algúns que agora se preocupan de temas como os parques infantiles non se preocuparon cando tiñan capacidade de resolver. Bueno, seguimos coas preguntas. Mira, o camiño de Comboa, que miramos estes días de temporal, que, bueno, por el canal de Auga, sabemos tamén por unha publicación que estuvestes ali, queremos saber se vais facer algunha actuación.
Temos un plan de... Como estamos falando, De que Que camiño? non sei como se chama. Ese camiño que foi botado con cemento, pero que estes días que vais a claro, Analizado. non, era un camiño de paso. vamos a ver, aí fixestes, canalizastes un regueiro, un tubo de 3 feitos, un tubito. Iso provocou que saliera por ese camiño, un camiño en desús, unha canexa que debe facer máis de 100 anos, que non pasa ninguén por ali. Esa agua iba a un lavadoiro, do lavadoiro iba a outro tubo salía por unha finca, fixo un socavón, fixo un desastre. Como salí, reparamos unhas arquetas plásticas que rotas, reventadas, puxemos unhas arquetas como Dios manda, hormigonamos ese camiño non para xa non camiño, ahora un regato, canalizamos o lavadoiro, desatascamos o tubo e aparentemente todo funcionaba ben hasta antes do onte que me chamaron que botaba por fora. Curiosamente, nun dos tubos había trancado unha chapa metálica e noutro un cacho de hormigón. Supostamente, non sei como chegou aqueles tubos ali. Desatascamos, quitámolos e en principio estaba funcionando perfectamente. E ese camiño é un aliviadero que non é camiño, nunca foi unha canexa no seu día. Se creo que unha obra correctísimamente feita, sin problema. E resulta un problema mal feito de orixe. O sea, atopástelo atascado, decides. No, atascado non, obstruído, voluntariamente. Con hormigón e con... É cunha chapa metálica. Todo parece indicar absolutamente. Curiosamente. En todo caso, aí, insisto no que di Pablo, porque foi, cando chegou no goberno, unha actuación demandadísima cun socavóns que revestían un perigo importante para que a pasase por ali, que levaban así máis dunha década. Máis dunha década, Entonces faise ben, funciona, construíse con formigón unha chapa metálica e a oposición pregunta no pleno. Explicamos que así o que pasou foi iso. É normal que preguntemos, non? Dada os veciños o que miraron estes días. Tamén é normal. Non saberán do sabotaxe que vos decides. Tamén é normal que o expliquemos, claro. Nós tampouco, Acabamos de quedar sorprendidos. Baches no campo de Salgueirón, un robo para... Está xa... Está ubicada a obra para asfaltado, empezaremos en... É unha obra que estaba xa para facer, temos 3 actuacións pendentes, vai ser eminentemente. E non imos bachear. Imos facer un asfaltado en condicións para deixar aquela zona nun estado que leva así tamén lustrouse ao lamentable. Entón, o que imos facer é solucionar o problema definitivamente cun asfaltado en condicións para todo acceso ao campo de fútbol de Salgueirón quede no estado que nunca debeu perder. Por último, era tamén un robo que traíamos, era polas bandeiras que están colocadas aquí, que estaban todas deterioradas. Agora mismo miramos que, que cambiaste de xa alguna, queda a de España, me parece que rota. Pero o robo era para todas que están cambiadas. Nos cambiamos e vimos que estaba en rollo usar español tamén. Que realmente rompeu cambiándose as bandeiras, porque estaba roto o enganche baixando, estaba enganchada na outra e... Non entendo mal entendo. Sí, non estamos falando disso, simplemente un robo de cambiarlas por a imaxe do... Sí, precisamente as que estaban mal eran as outras dúas. As outras rompemos o tabaleado na corda, rompeu a parte. As que estaban mal eran as outras dúas, por eso non... O sea, de España, logo cando cambiamos a outras dúas, cando se estropeou. É un robo, sí. Como do aparcamento. Ai, é verdad, que me quedaba atrás, sí, porque non lo peitar. É o robo do aparcamento novo que hai en Solla. Nos comentan que a veces, parte do embudo que se fai en días onde hai máis compras, non? Que pode ser o viernes ou sábado. Tamén a dificultade que hai para maniobrar na entrada ou na saída, sobre todo na entrada, máis, non, Paco? Eu tamén podo dicir que o comprobo eu mismo, porque cando están aparcados nos límites das prazas de aparcamento xusto que están na entrada, a visibilidade casi nula, sobre todo a hora de sair do aparcamento. Tes que botar o morro casi ata a mitad
para poder sair. Entonces non sei se hai algunha posibilidad, pois non sei se quitando as prazas esas que están Sí. na entrada para favorecer un pouquiño. Vamos a instalar unha e vamos a desplazar a plaza de Emilios Válidos, que está no momento por decirlo das veces vacía, vamos a desplazar a parte do máis oeste. Sí, para que quede anulamos. Como se para a primeira, pero da parte de abaixo. Esa vai a pasar a ser nos Válidos, por lo cual centas veces vai estar vacía. E se fixera falta anulamos. Sí, máis que non, porque cando vais de arriba vas a meterte ali, se están aparcados nos dous lados, porque quizás na praza que tamén está na parte de arriba tes que abrirte bastante para poder entrar. Esa non digo nada se coincide que sale un Aquí, coche, entonces facemos un embudo. Nos aquí, é dicir, a cuestión que temos solicitada unha reunión coa conselleira para abordar estes e moitos outros temas sobre a transferencia ou a posibilidade de actuación, igual que non paga, pero que se paga no núcleo urbano de Arcade. Eu insisto, bueno, agradezo que se traia ese tema aquí por dúas cousas. Primeiro, para poñer en valor que nun ano e medio de goberno no núcleo urbano de Arcade hai 100 prazas máis de aparcamento. Este goberno resolveu nun ano e medio os problemas de aparcamento do núcleo urbano de Arcade que se viñan arrastrando dende hai máis dunha década, que se nos decía aquí que era imposible e que non se podía facer. Por lo tanto, creo que iso é algo, bueno, pues que xa non lo trasladan os veciños, non? E xa a verdad que a xente agradece esa actuación e creo que é importante poñela en valor. A entrada e a saída, evidentemente, pois non é ideal, pero creo que a máis alá das cuestións que podamos facer agora, ali, digamos, no inmediato, hai actuacións que requiren pois, un carácter integral. E digo isto porque sería importante sermos capaces de facer unha actuación e que todos esteamos de acordo, porque iso é algo bo para todo o mundo, que ademais aglutinaría abastos, o que o firme nos núcleos urbanos, etc. É dicir, o nivel de deterioro que ten o núcleo urbano de Arcade é tremendo, tremendo. É dicir, a Xunta de Galicia, que é a propietaria desa carretera, non fixo ni un só investimento en 20 anos. Ni un só, así está no estado que está. E claro, un despertouse antes de onte pola mañán e mira no xornal que en Poio van a gastar 2 millóns de euros nunha estrada da Xunta. Entón, a pregunta que creo que temos que responder é, por suposto, que solucionan estes problemas, pero tamén, se en Soutomaior somos menos que noutros concellos. Entón, bueno, eu agardo que ademais que vou a ter unha reunión pronto coa conselleira, que nos traten, que non nos discriminen, non sei, Soutomaior, que 20 anos un investimento no núcleo urbano, claro, ves que en tantos sitios están facendo investimentos desas contías e que aquí ni un céntimo, pois eu creo que aí o Partido Popular debería pedir explicacións. A non ser que pensen na Xunta que en Soutomaior estaron mal e nos castigue. Non parece que vai ser o caso. Algo máis? Non, non hai máis preguntas. Moitas gracias. Levantamos entón a sesión. Vale. Yo también. Hoy sí que hoy empiezo. A las 2 ya no llego.